Antes de hablar de urbanismo, los concejales celebraron el pleno extraordinario correspondiente al mes de agosto, adelantado por las vacaciones. La cesión de los terrenos del cuartel de San Francisco al Ministerio de Cultura fue lo más reseñable antes de las mociones. A ver se conseguimos que o Ministerio adique unha partida para poder licitar a obra. Para esta licitación volvemos a corregir esta posta a disposición que se formalizará por parte do Ministerio desta vez axeitadamente e poder comenzar as obras. Una moción presentada por el Partido Popular sobre el botellón volvió a enfrentar a gobierno y oposición. Los populares quieren que se tomen medidas para atajar este problema de orden público. Las representantes del gobierno minimizan el impacto del botellón en la ciudad y dicen que corresponde a la Xunta abordar este problema. Que o Partido Popular vai a defender os xóvenes da nosa ciudad, que o Partido Popular non é a primeira vez, señor alcalde, que neste pleno lle pediu medidas para solucionar os temas de alcohol e os temas da nosa xuventude na cidade de Ourense. A resposta que deu usted, señor alcalde, foi por un precinto, por unha cinta ao redor do Parque das Mercedes. Non sei se se acorda usted desta noticia. Pensamos que con eso, que non era a solución, entonces o que sí que estamos propondo é medidas para poder regular o botellón. Dice usted, señora Rivas, que, bueno, que propoña medidas concretas. Pois mire, que quere que lle diga? Se estuviéramos gobernando nós e se tuviéramos outro alcalde, pois ese outro alcalde sería o que tiña que pôr esas medidas concretas. Pero ahora non somos nós os que estamos gobernando. Dixen que non só o uso de bebidas alcohólicas se podía ceñir o tema do botellón e que os que ocasionaban destrozos eran unha minoría. O problema do alcohol está extendido e eu vivo na zona histórica, eu convivo todos os fines de semana con todo o que hai e non só coa mocidade. E vexo os destrozos e vexo os hábitos que hai e son hábitos que hai que modificar. Pero hai que modificalos tanto na mocidade como nos adultos. Vamos, eu o que me parece, o que sempre o defendo cando digo de non criminalizar a mocidade, porque xa está ben. Miramos, bueno, pero si lles preocupa o tema do consumo de alcohol, debería de preocupar o que pasa no botellón e o que pasa fora do botellón. O normal, este é un tema que se presenta en todos os concellos de Galicia, en uns máis que en outros, evidentemente, porque, desde logo, o botellón de Ourense non ten nada que ver co de Santiago, estará de acordo con eso, pero, bueno, e nós creemos que ten que haber unha regulación para toda Galicia, para toda a comunidade autónoma, e liderar eso con todo o nosa traballo que íbamos a hacer. Eso o temos clarísimo, que nós temos as nosas competencias e nós temos as nosas responsabilidades como administración local, pero que ten que liderar ese proceso é a administración autonómica e non o está a facer